Ola a todas, ola a todos, benvidos e benvidas a un novo capítulo. Pois aquí estamos, cos bebés, que teñen que vir aquí a cambiar o pañal, debe ser. Más opciones. Sí, cambiar pañal sucio. Temos que poñer usar pañales de tela. Xa vai, bueno, pois se xa fas ti, estupendo. Valo facer? Vale. Hai que poñer usar pañales de tela. E usar pañales de tela. Vale. Pois imos facer algo de comer para esta xente, porque eu creo que este gruel se está acabando, se non está xa algo está en mal estado xa. Vale, pois limpiar ropa sucia. Vale, pois nada, coger ropa e guardarla. Onde está Breo? Vale, Breo, mira, vas ir cazar, é un pouco tarde, pero vas ir cazar e cando volvas vas pagar aquí o que hai que pagar, o diezmo. Non hai que pagar. Se me se levantes. Bueno, é igual. Vale, este neno onde está? Vale, pois a ver que xoguen un pouco, veña. Que son irmáns, é verdad. Que puxenlles o mismo sombreiro. Bueno, pois que vayan xogar por aí un pouco. Espera, e se fan grupo con Adelaida, xogan os tres. Más opciones, acciones, formar grupo. Bueno, que xoguen. Sí. Que veñan aquí, ir aquí en grupo. E non poden xogar en grupo. Bueno, vale, pois yo que sé. Estaría ben. Era que estaría ben que xogaran, non? Pero non poden xogar en grupo. Bueno, ok. Más opciones, gracioso. Pillería. Actividades. Jugar a encarnar personajes, veña. Bueno, quedase. Vale, e ela que lle pasa? Bueno, pois lava máis roupa, muller, non pasa nada, a ver, veña. Hacer la colada. Como que non hai barreño? Xa está aquí el barreño. Bueno, fai cada cousa máis rara este xogo que eu non entendo. Pero bueno, a ver. Pois non sei que se poña aquí el barreño. A ver se ya hai barreño disponible. Que a veces así con cousas de... non sei, sabes? Ves, pois un nada que o movas de sitio, pues está mal. Xa volveu o Breo. A ver, é que cazou. Nada. E bueno, mañán vai ser cando haxa que será o cumpleanos destos gemelos e a nena, pois a nena non seguirá con nós. Pois estamos aquí ao día seguinte, está chovendo, pero pois vai ao baño, esparce pienso, limpiar gallinero, recoger huevos. A ver, agora os rapaces teñen que facer ti durme, vale. E non dormeu, vale, pois como dormeu que vaya a recoller auga. Porque somos moitos al completo e
necesitamos auga. Que con mods, así con trucos, tamén se pode aumentar o número de sims que poden vivir en unha casa. O sea, o número por defecto é 8, que son os que temos aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale. Pero claro, o sea, realmente podes aumentar. A cuestión é, claro, tamén tens que ter onde metelos. Entón, pois estou así un pouco que non sei que facer. Bueno, señorito, usted atendo ao fillo, vale? Ai, mañán é o cumpleanos de Breo. Sinceramente espero que sobreviva, porque si non, mi madriña. Vale, pues imos comprar 2 de azúcar, 5 de cada, veña, 5 ovos, no, e sal, e de mel tamén. Queixo poderíamoslo facer, pero bueno, compramos tamén, veña. Bueno, creo que esto se está petando un poquito, veremos guardar. Vale, salín e volvín a entrar porque estaba estando bastante glitcheado e estaba poniendo un pouco nerviosa. Vale, bien, pues está aquí Breo facendo tarta de queixo. Dime que vai acabar. Vale. Bueno, pues vamos facer aquí que medren. Inquieto. Vale. Esta nena... Claro, ten que medrar para poder morrer. Uy, era alegre. Pois Blanca... Estamos en verán, de que pode morrer no verán? Ui, que está pasando? Pues por hipertermia. Venga. Ah. A ver, pero que pasa aquí? Non se pon triste. Ah. Xa dicía eu. Vale. Vale, pois ti vas meter na cuna ao bebé. Deixa aquí a Bruno e aquí vamos poñer o epitafio. Gravar epitafio. Blanca. 1319, 1319. Bueno, parece que os imos poñendo a todos en orden, porque estaba isto que mi madriña. Que che pasa? Se estabas a dormir, por que te levantas? Dios mío, non entendo, o sea, vais o sea, estaba na cama. Bueno, non teño que facer un cuberto ou algo para isto, porque senón a roupa
E se poño un tellado aquí... A ver. Dorme. Bueno, imos facer... Onde está Breo? Breo ven aquí. Ten que ser o seu cumpleanos porque xa está. Vale, pois Breo vai pasar a joven adulto, ¿no? Entón, se saca un 2, un 6, 11, 13 ou 14, morre. A ver, ui, a ver. Non lle dei a nada, Bueno, a ver. Un 2. No. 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 No, no, no. No, Breo. Pois Breo vai... Breo vai morrer. Nada, a súa... Nada, Anne queda viuda... Bueno, perdeu un bebé, queda viuda no mismo ano. Bueno, vou facer unha cousa que quizá non debería, pero... Antes de que morra vou facer que se quede que este embarazada. Porque... Porque sí. A ver, desperta, Anne. Si queda, pois, bueno. Jope, é que non quería que lle pasara nada... Nada a Breo. Bueno. Breo vai ir cazar por última vez para a súa familia. Pois... Por favor, queres vir ti para a casa? No, no, no. No. No, a ver, por favor, vale. Bueno, pois aquí volveu Breo. Tamén só se lle ocurre ir cazar de noite, pero bueno, é o que hai. E ven así mal ferido, estaba distraído. Bueno, entón pois non vai pasar desta noite, así que pois nada, temos que dicirlle adiós. E non sei por que, por planta carnívora. Ataque de moscas, veña.
E nada, comeza o seguinte ano. Descansa en partes, no. A ver, supostamente iba a cumplir 20 anos, entón temos vou utilizar a calculadora porque non me dá a cabeza para máis, a verdad. Estou un pouco triste, por non decir super triste, pero bueno, naceu no 1299. Bueno, ahora estos quedaron huérfanos. Bueno, pois aquí estamos. Está Anne no terceiro trimestre xa. Nada, xoguei así un pouco fora de cámara porque, bueno, eso facíase un pouco aburrido, senón a veces que está, bueno, pois chorando a pérdida do seu marido e da súa filla. Por ahora os demais están indo ben. Bueno, sempre están así algo incómodos, non sei por qué, porque tamén, quero dicir, a casa tampouco non é que este sucia, pero, bueno, é o que hai. Vale, pois está dando a luz Anne. Desta vez foi automático, pero está todo así un pouco claro, no cuna vacía, pero non pode dar a luz ao hospital. Necesito o sea, non vai avanzar, verdad? É o que me está dicindo o xogo. Bueno, pois tuven que salir e volver a entrar. Nada, ahora xa temos aquí a cuna. Voulle dar, bueno, non sei a ver se pon de parto, esperamos un pouco. Que se poña outra vez automático porque está nun punto onde tiña guardado, menos mal que guardei despois de que, bueno, da tirada de breo. A ver o que pasa. Está? Sí, vale. Vale. Un neno. Vale. A verdad, estaba pensando que... Claro, que me equivoquei, que deberían ir coa letra... Que debería ir coa letra C, o anterior neno. Pero... En vez de coa letra B, pero bueno. Bueno, veñemos a poñer un coa letra C. Vale. Vale, pero a ver, veña... Mecer... Acunar... Bueno, vai ao baño e come. Vale. Pois eso, si quitan un, Anne morre. A ver se carga isto. Vale. A ver, veña. Ui. Ui, bueno, foi un parto difícil. Creo que temos claro. Vale, vou rolear tamén polo bebé. Se quitan 5, un 10, un 15 ou un 20, pois non sobrevive. O sea, só sobreviviría 3 meses. Eu digo que, bueno, se quitan un, é que morreu no parto tamén o bebé. A ver. 18. Ben, bueno, vale.
Bueno, pois nada, tanto Anne como o bebé sobreviven. Bueno, ela vai ter que descansar bastante porque a verdad foi un parto durillo. eh, bueno, que charle aquí un pouco con Adelaida, quejarse de problemas. Bueno, vale. Pois a ver, bueno, o seguinte en medrar é Adelaida, pois a ver se consigue. Eu gostaríame que Breo fora ferreiro ou así, pero ui, espera. Bueno, pois imos deixar aquí este capítulo. Espero que vos gustara a pesar da intensidade. Vémonos para o seguinte. Chao.